vosa opinión despois de ver a peza. Esta peza tamén pensamos, estivemos moi presente dende o principio, que pudera ter un uso educativo, un uso divulgativo. Eu cando fago docu sempre penso en personaxes tipo isto quero que vexa meu irmão e que lle aporte algo, o que ves a xente que non está dentro desa burbulla o mellor de debates no que podemos estar mellor as persoas que estamos aquí, non? E, bueno, buscamos esa imaxe fresca tamén cos inputs delas, que insistían moito que tiña que ser unha imaxe en positivo de victoria e non de derrota e de queixa. Luminosa, sacar as rúas que nos gustan, os espazos que vos gustan e que vos representan, iso que intentamos facer. E non, a mí me gustaría saber a vosa opinión despois de vela. Sí, sí. Non sei se me escoitas igual, si Xírase un poquinho. No, tens que falar porque tens que gravar, streaming e gravar. Ben, pois, eu, despois de velo, douche a noraboa, Cristina, porque a verdade é que gustoume moitísimo. Resaltaría dúas cousas, non? Que máis me chamaron a atención, que máis me alegraron a hora de velo, non? A primeira, o xeito no que te achegaches, no que vos achegastes, non? A nós, no sentido de deixarnos falar, non? Eu penso que iso está presente, que fomos nós as que levamos aí pois un pouco o guión das cousas que queríamos decir, que vivíamos, non? E así tamén rachar, pois co que tamén saiu no documental, non? Con esta dinámica que por sorte xa se estaba rachando no país, pois o documentario que se fixo ano pasado, por exemplo, de Persoas S.A. tamén facía o mesmo, non? Rachar con esa imaxe morbosa do trans, que só se fai para vendelo, pero que no fondo non olla para que esas pezas que se facían foran a mellorar ou non a nosa vida, non? E temos bastantes exemplos pois bastante pésimos de como quizáis vender co que é o trans ou vendelo como vende e non como é, podía redundar en que as nosas vidas foran peores, non? Eso en primeiro lugar, así que eu estou moi contenta por fuxir de todo iso, non? Fuxir da minisaia, dos pintalabios no espello, de todo este tipo de imaginario, non? E abrirnos a porta a nós, a poder falar. E logo outra cousa que adorei do documental é que se ben coñezo a Laura xa fai uns anos, non coñecía a Laura, non? E a verdade é que estou moi contenta de ver o que nos ven detrás, non? Sorprendeume para ben e a verdade é que fico moi contenta de saber que hai futuro, non? Ben, pois eu concordo, non? Co que acaba de comentar Daniela. Parabéns tamén aos cámaras e aos dous, non? Que viñeran, que non están, pero que está, non sei, unha sorpresa moi grata, unha entrevista tan doada, tan pouco encorsetada, tan libre, non? Porque en xeral as entrevistas sempre son tediosas ou odiosas incluso, non? Neste caso, este documentario que trae, eu creo que falo como avoa, pois sabendo que teño bisavoa e tataraboa, quero dicir, porque na Galicia ainda viven e beben, que din no Incio, algunha das compañeiras que están en Coruña, que ainda outro día saía con Carra Antonelli nunha foto, bueno, que temos antepasadas. E encántame ti, a rapaza máis nova, Aurea, porque creo que somos un batallón, non? Somos moito máis do que parece, somos esa minoría sempre cualificada como minoría, pero somos cualificada, non? Porque, sobre todo as xeracións máis novas, creo que traen unha formación e información moitísimo máis ampla daquelas que saímos nos 90, non? Con Jordi Petit e outra xente que tamén outro día estaba por aquí, por Galiza. Eu creo que, non sei, ten moito uso e eu creo que, ademais, anima a continuar, non? Que o que ás veces nos falla ás veces un cansanzo da hemeroteca, un cansanzo xa tamén das efemérides e orgullo, hai algo que facer e que se veñen desde fora e dicir, tes algo que facer, non? E digo, se me apetece, non? Neste caso foi moi apetecible estar aí, creo que ademais teño que mencionar que Elvira Burgos, o que escoitei onte e vin a ela, compañeira amada por min xa anteriormente por Aragón, que teñen unha experiencia tamén de recuperar a memoria histórica, que vos recomendo, Armarios Concéntricos, vale? Que está recollida así, pois, aquelas que saíron das MCs nos anos desagradáveis do franquismo. Bueno, pois Elvira está aí sempre, non? Como están outras compañeras tamén desde a formación e información,
están desde os institutos, desde a universidade, desde a Facultade de Filosofía, creo que está ela. Non sei, namorei, foi tan agradável que me faltou a segundo capítulo. Pero con outra xente, entendades? Fora protagonismos. Bueno, podes decir o que pensades, Bueno, eu antes me gustaría partir unha lanza polo xornalismo, porque mira que vos metestes cos xornalistas nas entrevistas, e é verdad que eu he traballado no xornalismo, son de formación xornalística tamén, e creo que temos moito que aprender os comunicadores a hora de contar estas historias. Este proxecto empezou cunha conversa, primeiro entre Cristina Carmelleu, logo xa vos incorporamos en pleno confinamento. Eu empecé a ler moitas cousas porque recoñezo que chegaba, era un mundo completamente novo para min. É o típico que un pouco a lectura da túa reflexión final, é o clásico de me parece ben, pero non é a miña loita, e de todos temos que empezar a pensar que, aunque te pareza ben, tamén é a túa loita, tamén formas parte da transformación, e temos que ser máis activos e proactivos a hora de coñecer os detalles, as circunstancias, as problemáticas, e os xornalistas, profesión tamén moi precaria, hai que decir, na que ás veces estás facendo algo sobre fútbol e despois tens que entrevistar a alguén da que non sabes nada. Ás veces nos faltan ferramentas. Eu espero que tamén poñan o mellor o documental en escolas de xornalismo para saber que preguntas non facer. Hubo preguntas que fixemos, agora de feito me fixe unha resposta clarísima e directa que tería posto nos créditos, que esa pregunta non aporta nada, só me aporta dolor. E foi en plan de jefa, sabes? En plan de, me acabas de dar unha lección de xornalismo e de comunicación e de empatía social nunha sola resposta moi grande. Entón, pero bueno, parto unha lanza tamén de que nos estamos esforzando en contalo mellor e sobre todo en que o contedes vos e nos poñamos, bueno, o que é o oficio, no? Que o que neste caso puxen eu, Carme puxo máis a parte de pensamento, de reflexión, e eu simplemente puxen o oficio de contar. Pero... No, moi ben. A ver, eu creo que é moi ben contado, porque non era fácil cando empezamos. Non foi fácil. No. Porque son moitos os discursos que hai. No, antes o comentábamos Celia Maseu antes de comenzar, no? Que é difícil este momento en que, por lo menos no Estado español, non sei se no mundo mundial, parece que todo o mundo pode decir o que queira, que non pasa nada. Es unha cosa, es unha especie e claro, todo o que estamos escoitando, intentamos no documental fuxir de debates moi concretos que se están dando, por a sensación de que fora un pouco máis atemporal, o sea, é un momento concreto que se fai no 2021, viñamos do confinamento, estáse debatindo unha lei, temos conflictos, vamos, non sei como chamalos, igual puntos de vista diversentes dentro dos feminismos, pero no, eso non tiene que apartarnos como de todo un camiño por diante, ¿no? Pues son, ¿no? E iso tamén foi un pouco difícil, ¿no? De decir, bueno... Sí, cuidado cos xardíns. Claro, porque a veces te quedas aí mirando os setos e non ves que a cousa como que ven de lonxe e vai máis para lonxe, ¿no? Son, pues, bueno... a ver, no era... Eso sí que nos quitou un pouco a cabeza, e creo que además en este momento os debates son debates a veces un pouco feos ou que eu creo cortoplacistas, ¿no? A mí me parece que son cortoplacistas. Creo que si miramos todo o que estamos conseguindo, o sea, o dice moi ben Aura, a mí me encanta cando ela di, é que isto fai 10 anos ou 15, era sendo tan nova, igual non era posible, ¿no? Pues una... Sí, pero ao mesmo tempo con alerta sobre certas regresións nos discursos, etc., non? Hai unha transición moi bonita nas tres historias, a túa historia nun momento moito máis complicado, a túa nos anos 2000, esa illa de diversidade, non? Que hubo tamén en España, que vivimos tal, e de consecución de dereitos, e logo ahora está crecendo nun mundo que se está polarizando con discursos moi duros. Falamos moito de fascismo tamén durante as conversas. Non sei que opinades desa mirada así transversal, temporal que hubo, que hai na peza. A min parece que está moi ben porque ademais, como ben apuntades, non transmite a idea de que a historia da disidencia sexual non é unha historia lineal de progreso, non? Que sae do máis básico para chegar ao máis alto, senón que é unha historia de fluctuacións e de reaccións, non? E penso que estámoslo vendo ben, é como eu nos anos que saín do armario tiven apoio e sentía
sí que é un sentimento tamén porque intentas ollar onde pensas que vas a topar apoio, non? Pero sentía que tiña onde ollar, non? E que había un clima de aceptación, igual non é a mellor palabra, non? Pero de aceptación do trans, non? Un boom do trans daquelas que eu chamaba. E observamos como agora, quizáis, persoas como Aura, que saian do armario e ollen a espazos que históricamente consideraron o mellor seguros, e observen que non é así, non? E que o mellor estes espazos chegan a ser de onde máis ataques veñen, non? E onde máis violencias se van reproducindo. Por lo tanto, sí que pareceme que iso reflexa moi ben que podemos perder o que temos, non? Podemos perderlo e que, por lo tanto, temos que manternos aí, non? Creo que, de alguna maneira, o que ahora trae e que se trae é un aviso a navegantes, non? Porque realmente parece que os dereitos, cando os temos, cando os saboreamos, parece que vai ser un caramelo que imos ter toda a vida, que non só imos ter nós, senón que futuras xeracións vindeiras van ter, e hai unha flexibilidade inmensa, porque eses dereitos túmbanse en menos que canta un galo, porque ven unha medida ou un fascista, ou como estamos a coñecer en moitas latitudes do mundo, e de repente dereitos que nos parecían xa consolidados, que eran xa disfrutáveis, que íamos ter de agora en adiante, de repente desaparecen e temos que voltar outra vez ás barricadas, non? É dicir, até onde, até cando, non? Porque tamén hai, ás veces, e recoñece certo cansanzo en canto a manternos, non? Pero isto a mí o que me dá o cansanzo, e non isto, non? Senón a realidade galega en xeral, bueno, máis ou menos, temos os alicerces moito máis fortes, porque ves que hai moita máis xente, non? A min, non sei se podo explicar, pero hoxe, 2021, sinto con moito máis, porque somos un batallón. Daquela, cando o colectivo trans en Galiza, que nunca existiu estatutariamente, existía, era por necesidades de marketing, non? Necesidades de estar nun espazo que Laura Bugalla ao mellor non podería estar, e que o Partido Popular me deu a ferramenta, e teño que recoñecer, non? Porque o Partido Popular non me recibía a min e díxome, ten que ser unha entidade. Toma, colectivo Trans Galiza. Vale, entón xa está, xa. E ves só así, as demais compañeras están traballando no seso. Vale, entón xa tiña unha ferramenta política, pero hoxe xa non é tan así, porque somos moito máis, non? E que hai unha diversidade inmensa, hai posibilidades, pero ollo, a realidade pode mudar calquera día. De feito, hai quen está tensionando, non? Outro día que estive nunha palestra en Vigo, estaban os de Vox en Vigo tamén facendo aí, bueno, o que teñen que facer, fascismo, non? E eu dixen, hostia, quero dicir que andan por aquí, non? Que no Parlamento de Euskal Herria entrou Vox, quero dicir, ollo, están aí, son Vox, hazte oír, xa sabemos quen son, non? Entón, a mí mólame isto porque me trae, non sei explicarlo, pero teño sabor, non? De mirar e dicir, uah, hostia, non? Que aquela preocupación que tiña a xente do Partido Popular cando promulgou un proxecto de lei en materia trans, de que non nos íamos reproducir, fallaron, reproducímonos. Somos moitas máis. Non hai fantasmas arriba, están como obras no tellado. Non ten nada que ver. Nada para nada. Me parece que levantarás a man, pode ser? Non. Me parecía que... Bueno, queres comentar algo? Máis que comentar, Aportar, comentar, sugerir... máis que preguntar, comentar. Vos agradezo moito o traballo do documental e quería parabenizaros e compartir unha reflexión. É que parece que nesto dos activismos das disidencias sexuais e de xénero sempre batimos coa mesma pedra. É que temos sempre que recomezar dende cero. Sempre parece que nos atopamos coas mesmas preguntas e parece que non avanzamos. Unha nova xeración que se fai os mesmos cuestionamentos e que bate contra, o mellor non exactamente as mesmas, pero sí parecidas. Temos un problema coa memoria.
sistemáticamente se borra a nosa memoria e se reconstrúen as nosas historias. Entón, para mí, a posibilidade de ter este tipo de documentos e materiais de traballo é relevante, ademais do que aportan o debate actual, para poder ter algo que dé conta desa memoria, non? Sí. Totalmente de acordo, Quique, porque eso, cando comenzamos ca primeira xornada de Pensar con Orgullo, cada xornada ten un documento, digamos, non? O primeiro, un pequeno vídeo da panadería, que está na web do Consello, que é unha pequena peza sobre Elisa e Marcela. O ano pasado estábamos confinadísimos, entón, pois o que se diseñou foi este cómic, que era o que se pudo un pouco facer, porque non se podía facer jornadas, e este ano a idea era esta. O directo. Foi a bomba. E este ano teníamos esa idea cando comenzamos de eso, exactamente, que ocorre coa memoria. Esta é unha casa, o Consello da Cultura Galega, con esa obriga de ter arquivos sonoros, arquivos visuais, todos os fondos, non? E claro, de feito, esta María me parece que asumendo de pé que, bueno, aquí ela donou todo o que tiña do movimento, e igual que hai un centro de documentación, afortunadamente neste momento, de igualdade feminista, donde tamén se está digitalizando todo, e un pouco a idea eso de que a memoria despois se construía en historia, non? E además, eu, por exemplo, o ano pasado estaba lendo un libro moi interesante que é Memoria e Arquivos, igual o coñecedes, sobre o movimento LGTBI, que está editado por Gracia Trujillo, é enorme, de 700 páxinas. En todas non hai unha dedicada a Galicia. Ni una. O sea, ni un párrafo, es que ni una línea, ni una palabra. O sea, creo que no aparece la palabra Galicia. Entonces, claro, es Barcelona, es Madrid, es Valencia, es Euskadi, es Granada, pero como si como galegas y como galegos, como, ¿no? Estamos fuera, como si aquí no hubiera ese movimiento, como si no... y esos olvidos sistemáticos da nosa realidade tamén tiña que ser eso, clave galega. E mira que Cris tiña moito interés en preguntar, hai algo diferencial? Eu insistía, hai algo no rural que... Sí, porque eu insistía. sempre teño esa mirada tamén do rural. Pero onte revisando na vez 3 millóns que o vi, pensei en plan de que é importante que exista a peza dentro da e que exista en galego. É que hai unha historia, e aquí, bueno, aplaudir tamén o ben que falas galego e a capacidade de comunicar cousas tan profundas en un idioma que entendo que non é materno, non? En Almoraví todavía non. En plan, é que é importante que exista en galego, e despois tamén, bueno, co tema da noticia sobre que xa xurdiu onte, non? De que ao final se desatascou a tramitación da lei trans, eu me quedei pensando, e o comentei con un amigo, me quedei pensando, non sei se nos quedaría xa de repente obsoleto o docu en un día, e me dice, porque aparte del historiador, e me dice, non, ao contrario, acabades de convertirlo en historia, porque isto é un debate que se vai a prolongar, vemos de onde vimos, cara a onde vamos, e en calquer momento nos fan un Hungría ou nos fan un Polonia. Entón, é moi importante manter bueno, que fai a historia, non? Ese relato un pouco máis transversal, o que pode regresar para saber por que estás onde estás, esa idea que me gusta moito de que a historia non é o pasado, senón a historia é o presente. Entón, como a peza pode funcionar neso? E a nivel de romper as burbullas de comunicación que temos moitas veces con certos debates, e xa que mencionabas os cámaras, a Pío e a Carlos, que traballaron con nós, e con eles no coche, cando íbamos a gravarlos e despois entrevistas, tíamos conversacións longuísimas, porque para eles tamén era un mundo completamente novo. E a min os inputs de xente que non sabe nada, ou que non... Pero dende a linguaxe que temos que utilizar, que menciona Aura, en plan, é que a veces sí que hai certo cuidado excesivo. Pois era moi importante, porque eu creo que hai que romper esas burbullas e entender que isto é unha cuestión de todos e de todas. Non é unha cuestión das persoas directamente afectadas ou por familiares ou por amigos ou directamente porque é a súa circunstancia persoal, non?
vamos, que os cámaras axudan moito tamén para eso, para reflexionar, non? Eu, como temos moito medo ás regresións estas que estamos falando, non? E sabedes que é o día que me toca citar apreciado, non? Porque estiven aí releendo. Eu tamén coincido unha cousa, cando vemos ataques tan virulentos, debemos plantexarnos si, e utilizando esa metáfora, ¿no? De, bueno, cuando ya se veía que era imposible que el sistema planetario fuera geocentrado, que era absolutamente imposible, y todas as, digamos, as constatacións empíricas eran contrarias a cualquier tipo de ese sistema, ainda foi moitísimo máis duro a persecución das persoas que daban, ¿no?, pois voz ao biocentrismo, por coller un exemplo, ¿no? Podíamos collerlo coa teoría da evolución ou co calquer paradigma que modificou formas importantes humanas de ver o mundo. Entón, a veces cando vemos os discursos e onde nas redes podíamos, en esa, non sei se esa desatasco parcial ou, bueno, ese achegamento que hai en el momento da lei, onde podedes ver en redes que se hacían unhas cousas así como, que decía, pero ¿qué nos está pasando, no? ¿Cómo podemos decir que se aprueba unha lei onde se den mayores dereitos e liberdades a mulleres trans, os homes trans, as persoas trans? Tiene algo que ver, no, con que contra a violencia de xénero, es decir, bueno, onde era un momento así de paradoxismo, de cosas sin sentido. Igual tamén temos que plantearnos que marcos tan importantes se están movendo, cómo se moven, y eso significa, claro, una efectiva contestación, evidentemente, ¿no? Cuando lo que se move, bueno, eso transforma institucións tan consolidadas como a familia, as herdanzas, as relacións, é dicir, non é unha cuestión ni moito menos individual, é unha cuestión que afecta a unha estructuración social que, bueno, que está ao servicio, pois non sei como podemos chamarlo, dun proxecto colonial capitalista, blanco eurocentrado, e claro, eso ten, eu entendo que entra na lógica da resistencia aos discursos moi en contra, non? E tamén a ese sentido hai que ver, bueno, canto se leva cambiado a linguaxe, as experiencias, incluso pues, o pensamento. Si tenemos unha biblioteca escolar e hai un apartado con un montón de libros de familias trans, vidas trans, que eso, bueno, cando empecé no ensino me parece no, que tamén é certo que empecé fai moitos 3 décadas, non? Pero bueno, ainda así me parece que sería absolutamente impensable, non? Por decir que calquera momento é certo que pode haber unha involución, pero claro, é a lógica e a dinámica de transformar, non? Pois que existan resistencias e moi fortes, non? Sí, bueno, tocas hai moitas cousas que estou de acordo. E hai unha que non quero deixar pasar. Hai algunhas que entenden que non somos un perigo e que a lei vai ser un perigo. E eu, mirade, aquí é unha cuestión de privilexios, de repente a nós sempre nos tiñan traballando nunha leira, resulta que traballamos en todo o campo e, polo tanto, o campo é todo noso, porque na teoría, seguindo un pouco o que podería ser o movimento agrarista en América Latina, pois a terra é para quen a traballe, tamén o dicimos aquí na nosa terra, non? A terra para quen a traballe e, en todo caso, nós non buscamos os privilexios, non discutimos que teñan privilexios, en todo caso, que se revisen os seus privilexios se están feitos de costas, non a costa, de costas a realidade que din que están a traballar, a defender, a teorizar, a academizar. Eu non son persoas ingratas, pero sí, desde logo, están moi desenfocadas, moi mal focalizadas, e algunhas, ademais, que recoñezo que teñen un traballo inxente no mundo dos feminismos. Entendo que sí, pero neste punto embarrárona, están totalmente no lameiro. E non quería deixar de pasar iso, porque me parece xa cansino tamén, non? De onte tamén, e cada vez, e outro día tamén, e non, é que de verdade hai un momento que iso sí que cansa, porque a terra para quen a traballe, non?
Isto parece a nobreza de antes que nos querían ter de caseteiras, e, bueno, cando discutíamos o noso traballo, pois quedábamos sin ocurre. Non, nos estamos para estamos e vamos a seguir porque existimos, non? Eu, de verdade, sabedes a que me refiro, non? Ana. Boas, eu quería parabenizaros a todas, pareceume un grande traballo. Pareceme que unha das partes máis importantes do documentario é xustamente que se cotidianiza, non? A realidade das persoas. Normalizar parece unha palabra horrible, pero cotidianizar penso que é máis axeitada. Daniela facía unha reflexión no documentario sobre se a xente que coñecía persoas trans estaba como máis aberta, non, á realidade trans. Eu, no meu estudo de tese, foi unha das cousas que tivemos en conta, non? Se a xente que tiña contacto con persoas LGBT era máis aberta ás realidades LGBT. E así foi. A pregunta aí é se quenes teñen contacto son máis abertos por ter contacto ou se as persoas que son máis abertas teñen máis posibilidades de establecer ese contacto ou se é unha mistura de ambas, non? Eu penso que este documentario, por exemplo, é unha moi boa forma para levar ese contacto, por exemplo, ás aulas. Espero que se entenderá ben, porque... Vale, pois xa está. Sí, nos sería moito interese que se pudiera utilizar nos centros. Si podo respostar, pareceme sobre todo non tanto a empatía que dá o coñecemento persoal, que tamén, malia que, bueno, non penso que sexa a pedra angular desta diferencia, non penso que é unha cuestión de información, sobre todo, é que cando o colectivo trans non temos medios, ferramentas, mecanismos para explicarnos, non, en público, para explicarnos ante a sociedade, bonita a excepción que fixeches, non? Porque penso que somos nós as que falamos realmente, pero cando partimos dunha situación, sobre todo de mercado, ademais, onde non estamos dentro dese mercado dicindo quen somos, onde a xente non lle chega o que nos dicimos que somos, sino o que din de nós que somos, entón hai unha falta clara de información e os imaginarios da xente están en marcha en todo momento, non paran, malia iso, entón construen imaxes de nós que non son reais, e aquí podemos falar do bulo, non? Podemos falar do estereotipo, do presuizo, podemos falar tamén da adscripción de criminalidade, incluso, que hoxe en día parece que está volvendo, como acontecía hai 100 anos, quizáis, non? Entón, pois iso, penso que o problema é un problema de desplazamento social, de minoría de idade, non? A que ninguén lle consulta para preguntarlle sobre si mesma, non? Entón, bueno, agardo que a nosa loita si é moi importante, a loita legislativa, é moi difícil tamén, non? Pero penso que máis importante aínda é a loita social, non? E a loita por rachar con esa patoloxización social, porque o feito da patoloxización non é simplemente unha cuestión dun informe, non? Nin dun tratamento. É unha cuestión que chega a todos e cada un dos puntos da nosa vida, incluso, ás veces, non sei se che pasou ou a outras persoas trans che pasou, non? Pero a hora de coñecer xente nova, non? Sempre hai como un escudo aí no medio, un muro de metacrilato que nos separa, e é xusto por iso, non? Porque non son capaces, ou non existe a capacidade social de ollarnos e deixarnos falar a nós. Entón, bueno, agardo que... Eu aí, unha cosa que de feito insistimos varias veces nas entrevistas, que era o tema da torpeza social. Eu que me considero moi torpe socialmente, porque digo que penso sin ningún tipo de filtro e, o sea, pregunto sin... E falaba desde eso, de como ten que haber unha maneira normalizar esa palabra que tratábamos de evitar tamén todo o rato, casi vamos con un vocabulario pensando en plan de como podemos simplemente o feito de nomear as cousas que difícil é para non ter xa un prexuizo engadido, e é o que mencionas, non? Que é o feito diferencial. Coñecer, sí, pero eu creo que tamén os espacios de conversa tranquila. Tú agora mencionabas as redes, onde eu non entré en nada, porque non quería ler nada, non entré ni en Twitter, ni en Facebook, nada, porque necesitamos espacios de conversa tranquilas, no que tú podas conversar de cousas que o mellor non son cercanas,
Non é cercano ao movimento do Sen Terra que mencionabas agora, non é cercano, por moito que eu teña marcos de fincas, pero podo ter unha conversación serena sobre eso. Hai que promover espacios de conversación serena. En todos, nos centros educativos tamén, que se va toda a leche todo el rato. Espacios de conversación serena no que se podan sacar argumentos e nos que nos podamos escoitar. E a veces, co tema das redes sociales pasa eso, que xa non son espacios de conversación serena, son espacios de marketing ou espacios de consigna. O resto é un pouco complicado. Tens que andar rebuscando moito, non, para evitalo. E se unha peza de audiovisual neste caso pode ser a ferramenta, porque como nos sentamos a oscuras, escoitamos, somos público cautivo, pois pode generar, entón, unha ferramenta que pode ser útil para eso. E eu creo que temos que celebrar que puidéramos reunirnos e conversar e escoitarvos. E espero que deixarvos falar, non como agora. Pero non que falemos o mesmo, pero... Eu, unha das cousas que saían en reunións que tivemos que naquela campaña Stop a Telexorcización 2012, cando elaborábamos estrategias, eu sempre pensei, non, e así opinaba daquela, e creo que o podo manter, que a mellor historia para a colectividade naquele momento trans, porque era a nosa colectividade máis ampla, cando nos reuníamos en Sevilla ou Madrid, eu digo, se eu son ecoloxista, son medioambientalista, se son ecopacifista, se son soberanista, se eu son estar en todas as entidades nas que desexemos estar, e desde aí impregnemos, deixemos a nosa pegada, non? Que se saiba que nos existimos, porque unha das cousas que, claro, que dome unha improntamento transexual e que imagino que xa, bueno, expliquei un pouco outro día por alá por Coruña, creo que era. Bueno, e é getificar, non? Estou moi en contra das getificacións, de meternos en un sitio e roelo aí, non? É igual que a mesma frase no tema inmigrante, non? A xente inmigrante debe espallarse, a nivel político, a nivel, eu que sei, bueno, dá para todo, non? En todas as entidades nas que estean, porque eu creo que ver tamén que están aquí con nós, non? Moitas veces botamos en falta que a compañeira inmigrante non estea, é das dúas partes, non? É tamén que esa persoa tamén diga, vou dar un salto, non? Pois no tema trans daquela era como, que estrategias elaboramos para darnos a coñecer, non? Porque se nos reunimos en Sevilla 3 veces, éramos nós sempre, por máis de que viñera Anabela Rocha, Pantera Rosa de Lisboa, éramos casi sempre todas da península, xa nos coñecíamos un pouco, bastante. Entón, ben, eu creo que isto, con estes documentarios é tamén moito máis doado, non? Porque danos a posibilidade, o que falabas agora, que xa o representabas tamén a escuridade, estás vendo un documentario, é que é moi bonito, non? É moi bonito porque nos dá a chance, vale, falemos agora, e de repente as persoas que están a falar están ou non están, pero de repente levantan desde calquera sitio, ben, se non entendes iso, gustaría poder falar contigo. A mí encantou o vídeo, a reportaxe, e sobre todo a elaboración, é que a elaboración foi tan linda, foi moi agradable. Somos moi majos, como éramos un equipo moi pequeno, unha producción moi pequena, e somos moi majos, entonces íbamos en plan de feito, que mola. Logo nos puxetes aí un quesiño, tal, estuvo. Os días eran todos... Na librería dun colega, porque chovía, íbamos a gravar fora, chamei un colega, librería Tirana, non podo facer publicidade no Consello da Cultura Galega, librería Tirana, non. Nos metimos ali a gravar e tamén foi así, estuvemos como 3 horas en cada unha das entrevistas, pero ese é o bo de falar e o bo de ter a oportunidade de escoitar, non? Que a cátedra sente a que está na cátedra, na cadeira, non? Non es que estamos para ser simplemente o oficio de comunicar, non? Está guai. Moitísimas gracias pola confianza, porque aparte non viron nada hasta hoxe. E non protestaban, No. Bueno, pero como xa decía Laura, con este modo de achegarnos, eu penso que, bueno, a verdade que iba a gostar da peza, e así foi, non? E ao final di moito, non? De quen a fai, como se achega, non? E como construe esos espazos, e como flúen as conversas, non? E non sei, como dicía, é que para min foi lecer, porque foi unha conversa agradable, divertida, coñecín
unha librería para fútbol de publicidade, pero adorei, non sabía que existía aquí en Compostela, e pois de como de algo que ao final é lecer, que podes sair moi contenta aí, e incluso con forzas renovadas, non? Por poder explicarte, poder falar un anaco, pois pode ser unha peza, así que grazas a vos. Bueno, si queredes, podemos volver a vela, non sei se... E empezamos coa mesa redonda. Que os parece? Se vos seguir... No, isto é como unha exposición, pronto, até podes opinar. Que para nos foi, o sea, supoño que para elas é moi importante, pero era algo que teníamos aí así, empezamos fai meses, e era como, bueno, eso, o dicisteis moi ben, que é unha necesidade de un espacio sin o muro do ruido que vivimos, ¿no? Es decir, vemos un momento que é moi difícil dar os debates, ter espazos de confrontación de ideas, nos temos falado moito, na sección de pensamento temos un ciclo todos os últimos xoves de cada mes exclusivamente sobre a mentira, e para nos que vimos da filosofía, que históricamente falábamos das verdades, pues ahora estamos en ese punto. Cantas mentiras se están construindo nas últimas décadas e como os discursos son valeiros, ¿no? Porque son discursos basados un pouco no ruido. E non sei, era a necesidade de que chegáramos a esta xornada e que puderamos escoitar. Esa era un pouco a idea, escoitar. Esto es una asamblea, podéis opinar. Volvemos a visionar y hacemos a mesa redonda, ¿qué os parece? Para las compañeras que se acaban de incorporar, creo que son Mercedes y Paloma. Rosalía. Está en redes y ahora mellor sí. O podemos ver incluso a pantalla completa. Tere, non sei se se colgará esa na web do Consello en redes. É que non sei se polo directo poden poñela outra vez, polo tempo do directo, sí. No. Di? Claro, pero... No, claro, pero unha vez que se cuelgue na página do Consello creo que se pode compartir, ¿no? Sí, xa está colgado, o sea que só podes compartir. Sí, hombre, sí. Eu busquei non, por ansiedade. Bueno. Así que vayan.